patacas novas, repolo de Betanzos e máis cebolas. Hola, boa. Hola, cariño. Mira, vou facer hoxe unha receita deliciosa. Trae unha tixola. Espera marchante. Tixola, pon aí a tixoliña. Moi ben, así me gusta. Agora un coador dos grandes. Un coador dos grandes. Coador grande, perfecto. Un pratiño, compre para andar facendo as probas. Co seu garfo, Un de pirata. de pirata non, de comer. Unha culler, e o seu coitelo. Coitelo. Así me gusta. Cumpríame tamén un tirarrollas. Que me compre abrir unha botelliña de branco. Unha escumadeira. Escumadeira ou espumadeira. Escumadeira con C. E para finalizar, un funil. E o funil, antes de nada, temos que probalo. Como se proba? Así.